E se fixesen unha serie como Tales of the Jedi, só que no universo de Doctor Who. Recentemente estrearon na plataforma Disney Plus. Disney Plus? Please. Recentemente estreouse a serie Tales of the Jedi. Tales of the Jedi conta aventuras de dúas personaxes de Star Wars, Ahsoka Tano e o Conde Dooku, en diferentes momentos da súa vida, de maneira paralela ao que vimos nos filmes e no resto de series. Esta serie ten a mesma animación que xa vimos noutras series de Star Wars, como The Clone Wars ou The Bad Batch, o lote estragado. A propia serie Doctor Who non é allea á animación e temos visto cousas como recreacións de episodios antigos, algún especial na época do 10º Doutor, a animación en Flash Scream of Shalka, ou até recentemente a serie Daleks! E digo Daleks aos gritos porque o título da serie ten un punto de exclamación ao final e ten que lerse. O caso é que todas estas animacións de Doctor Who, mesmo que feitas coa mellor intención, teñen unha cualidade un pouco cuestionável. O que ten de bo Doctor Who son os audiodramas. Big Finish leva décadas facendo audiodramas con intérpretes do elenco orixinal de Doctor Who. Mesmo persoas que sería impensável ver hoxe en día na serie, como Christopher Eccleston, o noveno doutor. I'm back! I'm really back in the TARDIS. You did it, old girl. From Big Finish Productions, Doctor Who, The Ninth Doctor Adventures. A pouco tamén soubemos que a BBC chegou a un acordo con Disney Plus para distribuir a serie de Doctor Who internacionalmente e, aínda que non sabemos o alcance do acordo, tamén sabemos que vai colocar aí uns cartiños, que vai por diñeiro. Entón, que acontece se xuntamos os audiodramas de Big Finish coa animación de Star Wars? Pois que temos todo un universo de posibilidades de spin-offs de Doctor Who. Imaginei por un momento unha serie chamada Doctor Who The Lost Adventures, as aventuras perdidas. Unha serie de 13 episodios, ou 14 ou 15, cada un deles protagonizado por un dos doutores da serie. A animación sería feita no estilo de Tales of the Jedi, The Clone Wars, The Bad Batch, e as voces serían as voces de Big Finish, que son as voces orixinais naqueles casos en que é posible, e imitadores de moita boa calidade naqueles casos en que non é posible. Cada episodio podería contar unha historia perdida dun dos doutores cos seus compañons. Do primeiro doutor a 13ª doutora. E mesmo, por que non, do War Doctor ou da Fugitive Doctor. Eu penso que, sen dúbida, sería un dos mellores spin-off que podería haber da serie. E vos, que pensades? Contéinos aquí nun comentario no YouTube, que queremos saber a vosa opinión. E que a TARDIS vos acompañe.